Isto é emocionante. Eu estou aquí en Francelos buscando unha tal pedra visera. Metido por un camiño, escalonado todo. Aquí debeu de haber, no seu día, polos restos que quedan, viñedos. Estamos no Ribeiro. E o Ribeiro ten moitísimos séculos de historia, polo tanto, sí. E vaite que me atopo esta construción aproveitando un penedo, unha formación natural. Esta construción, eu deduzco polo que estou vendo, por aquí xa vedes que o muro está escalonado todo, e que hai bancales, hai restos de postes, posiblemente de viñedos, e aparece esta construción espectacular. Casi podríamos dicir que estamos retrocedendo. Estou vendo xa algún tipo de inscripción aquí. Estamos retrocedendo como se fora miles de anos. Eu algunha similar a isto teño encontrado aquí arriba, cerca tamén, no castro da Man da Moura, topei algo parecido. E dicen os expertos, que podía ser unha adega, donde se guardaba o viño, se elaboraba aquí, e aquí se guardaba. Ten os restos de haber feito uns sillares ben feitos, o sea, isto era unha cousa que daba sensación de permanente. E se algún de vos sabe algo, pois que o deixe, porque eu estou supoñendo polo que vin noutras ocasións, que parece unha odega. Aquí arriba de Francelos, e a ubicación que hai en Google é a Pedra Visera, a ver se a encontro, porque isto está totalmente, me imagino que fai tantos de anos isto debía estar laborado todo, pero agora pois, a cousa está no abandono. Vale, vou facer unhas fotos porque isto creo que merece un traballo comentando. Isto sí que é un tesoro colosal. Que ingeniosos eran as xentes.